Que tal, como estades? Despois de décadas de espolio, ábrense os cancelos da Casa Cornide da Coruña. Este imponente palacete do século XVIII do que se apropiou Carmen Polo nos anos 60 abriu as súas portas ao público pasado 4 de agosto no medio dunha grande expectación. Fixo tras anos de enfrontamento entre o Concello da Coruña e os herdeiros do ditador e despois de que estes foran sancionados pola Xunta ao incumprir o réxime de visitas establecido tratarse dun ben de interese cultural. Os primeiros en entrar foron a alcaldesa da Coruña, Inés Rei, e o portavoz do Bloque, Francisco Jorquera. Que la familia Franco cumpla con la ley me parece algo positivo. Llevan bastantes años de retraso. En todo caso, es una buena noticia. Nosotros vamos a seguir trabajando para que esa casa, además de abrirse al público como BIC, pues vuelva al patrimonio de los ciudadanos, que es de donde nunca debió de salir. De que este primeiro paso, ao feito de que a Casa Cornide fose declarada BIC, sexa visitável, culmine tamén que a restitución da Casa Cornide ao patrimonio público ou patrimonio de todo. Pero non entraron sós. Canda eles accederon a inmoble, o historiador do Instituto Cornide Alfredo Vigo e o investigador da Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, Rubén Centeno. O facelo sentiron entre emoción e sorpresa o toparse unha casa completamente baleira. Así non lo contaron na ferida aberta no 36. Quizá lo primero que haya que decir es que el edificio en este momento está totalmente vacío de mobiliario, aunque a mí personalmente es una cosa que no me interesa demasiado porque los muebles que estuvieran allí, ninguno pertenecería seguro, casi por el 99%, sino al 100%, al edificio original. Non hai libros, non hai mobles, non hai pezas de arte prácticamente, salvo algunhas que están enclaustradas, non? Entón, bueno, un pouco esa sensación de que realmente tamén é o vacío dun expolio, non? Desde hai anos, o Concello da Coruña traballa para conseguir recuperar pro patrimonio público este edificio declarado BIC hai 2 anos. En 2020, o Goberno local encargou un informe histórico ao Instituto Cornide e outro informe xurídico á Cátedra de Memoria Histórica da Universidade da Coruña sobre o que se sustentará a demanda que o Concello ten previsto presentar contra os herdeiros do ditador. Os responsables son o catedrático de Historia Contemporánea Emilio Grandío e o profesor de Dereito Administrativo Carlos Aymerich. Con eles falaremos tamén neste programa. Hai que aproveitar a ola. A Casa Cornide, claro que debería revertir o público, non? Porque ademais é un BIC, e porque ademais ten un papel, no entorno da cidade da Coruña absolutamente sinalado. E logo, do ponto de vista xurídico, hai tamén civil unha simulación absoluta, porque a venda que fai Barrié a Carmen Polo, que como facerlle o propio Franco, máis que unha venda é unha doazón, porque, claro, Barrié compra a casa por 342.000 euros nun sábado, ella vende 3 días despois por pesetas, non? Ella vende 3 días despois por 25.000 pesetas. Pero neste proceso aberto para recuperar a Casa Cornide, igual que aconteceu con Meirás, está sendo fundamental a mobilización social e o traballo que levan desenvolvendo desde hai anos as asociacións memorialistas e os partidos políticos como o BNG. Na retina temos aínda que la toma simbólica do balcón da Cornide no ano 2017 por parte dun grupo de activistas do Bloque. Que nos devolvan o roubado, que nos devolvan. E tamén as 5 marchas cívicas para exixir a devolución do inmoble organizadas polo colectivo Defensa do Común. O luns 4 de agosto, co gallo da apertura da Casa Cornide, representantes desta organización volveron concentrarse fronte á casa espoliada polo ditador. O feito de conseguir a apertura da Casa Cornide é un triunfo. Despois de moitísimas mobilizacións, fixemos 5 marchas e vamos a seguir. O sea, unha concentración, pero seguimos reivindicando a devolución da Casa Cornide, non que se abra, a devolución. O portavoz do Bloque no Congreso, Néstor Rego, desconfía da decisión dos Franco de cumprir co mandato e abrir a pechadura da Casa Cornide. Creo que máis ben unha medida paliativa ou de prevención, porque se eles e os Franco continuasen, digamos, desobedecendo, non, e incumprindo esa obriga de abrir a Casa de Cornide, aínda se poría de manifesto de forma máis clara pois a necesidade de actuar xa e de recuperar a Casa de Cornide. Entón, o que se trata, creo que é de ir arrastrando os pés, ir cumprindo, a ver se imos afando, non?
Tras meirase as estatuas, recuperarán os coruñeses a Casa Cornide? Reflexionaremos sobre esta cuestión nos vindeiros minutos e botaremos a vista atrás para lembrar como foi parar este inmoble a mans dos Franco e cales foron os momentos máis destacados da loita que libran desde hai anos investigadores, institucións e a sociedade civil para recuperar pro patrimonio público este ben expoliado polo ditador. Hoxe, na ferida aberta no 36, descorreremos o cerroxo da Casa Cornide. Pero hai outros asuntos destacados que foron noticias estes días, son as novas da memoria. O Goberno aproba a lei que desclasificará os segredos do franquismo e a transición. O proxecto de lei de información clasificada establece un prazo de 45 anos, prorrogables a outros 15, para sacar a luz automáticamente toda a información de alto segredo, a menos que persista algunha razón de seguridade nacional ou defensa. Esta lei sustituirá a de segredos oficiais do 68, aprobada durante a ditadura franquista, e se todo sae segundo previsto, a intención é que entre en vigor no último trimestre de 2026, segundo avanza o ministro da Presidencia, Félix Bolaños. Sustituye una norma preconstitucional, la ley de 1968, nos homologa con las democracias más avanzadas, garantiza la seguridad nacional y la defensa y además lo hace compatible con el derecho de los ciudadanos a conocer y también con la obligación de las administraciones públicas de poner a disposición de los ciudadanos determinada información que no afecte, insisto, ni a la defensa ni a la seguridad nacional. A Coruña rende homenaxe ao gobernador civil Francisco Pérez Carballo e a súa muller Juana Capdevielle cando se cumpren 89 anos dos seus asasinatos. Pérez Carballo foi detido o 29 de xullo do 36 tras atrincheirarse na sede do goberno civil e plantarlle cara aos sublevados. Dalí levárono ao vello cárcere da Torre e 4 días despois fusilárono. A súa muller tamén aprenderon e asasinaron un mes máis tarde en Rábade a pesar de que estaba embarazada. No ato, o delegado do goberno Pedro Blanco descubriu unha placa cos seus nomes e incidiu na necesidade de coñecer a verdade, defender a democracia e loitar contra a violencia política e os totalitarismos. Queremos sumarnos con esta placa ao recordo dese gobernador civil elexido democráticamente e da súa dona, bibliotecaria e pensadora. Non hai venganza, non hai revanchismo, hai verdade, hai xustiza, hai recoñecemento, hai reparación e, sobre todo, hai unha procura da garantía de que non se repetirá forma algunha de violencia política ou forma algunha de totalitarismo como o vivido. En Ourense, homenaxe do PSDG e da UXT a quen foi líder obreiro e alcalde da cidade, Manuel Suárez Castro. Suárez Castro foi asesinado polos franquistas no chamado Campo de Aragón o 28 de xullo de 1937. Os fascistas detivérono tras botar algunhas semanas refuxiado na casa duns amigos e condenaron a morte xunto a outros políticos e funcionarios da provincia nun consello de guerra celebrado 8 meses despois do golpe militar. Organizacións políticas e sociais piden agora que se nomee como praza da Segunda República o Campo de Aragón, o lugar onde foron fusilados máis dun cento de demócratas. Fala o secretario de Memoria Democrática do PSDG, Iván Puentes. Con esta rosa, con este orgullo, temos que sair á calle todos os días para seguir defendendo este país e seguir defendendo tamén a este goberno. Un goberno que, decía Natalia, efectivamente, aprobou a Lei de Memoria Democrática. Significa recoñecer víctimas, significa anular sentencias, significa devolverlle dignidade a persoas que levan máis dun século oficialmente condenadas. Significa recoñecer, como espero que se recoñecida efectivamente, esta Praza da Segunda República como lugar de memoria. En Vigo, acto de lembranzas vítimas da ditadura convocado pola Asociación Memoria, Verdade e Xustiza. Fixérono o pasado 20 de xullo, coincidindo co 89 aniversario do inicio da represión franquista na cidade. Ese día, un grupo de militares proclamaron na Porta do Sol o estado de guerra e protagonizaron unha auténtica batalla campal que se saldou coa morte dunha vintena de persoas. No ato, o portavoz da Asociación Serafín Otero tivo un recordo especial pros 3 veciños de Vigo asasinados no 75, Moncho Reboiras, Humberto Baena e José Luis Sánchez Bravo. Defendeu a retirada da cidade de toda a simboloxía franquista e pediu que a Porta do Sol sexa recoñecida como lugar de memoria. Esta Porta do Sol debe ser un lugar de memoria para lembrar o que sucedeu e, sobre todo, para impedir que nunca máis volva a pasar. É indecente que casi 9 décadas despois, e a pesar dos tímidos avances legislativos, non se teñan dado máis pasos en favor da recuperación
e dignificación da memoria democrática na cidade de Vigo. A Xunta declara o Museo Carlos Maside de Sada como ben de interese cultural. A declaración inclúe o edificio e os bens que alberga no seu interior, unha colección de arte formada, segundo o presidente Alfonso Rueda, por 1.447 pezas. Declarar ben de interés cultural o Museo de Arte Contemporáneo Carlos Maside en Sada é a colección que alberga de máis de 1.400 obras. Pero os colectivos socioculturais e asociacións memorialistas non se dan por satisfeitos. Denuncian o cambio de nome do museo, que será rebautizado como Museo Sargadelos Carlos Maside. Reclaman que a protección se estenda a todo o complexo de cerámica do Castro e advirten que a colección está composta por 2.100 pezas e non polas 1.447 das que fala a Xunta. Carlos Babío é o presidente da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña. Non aceptamos o cambio de nome do museo, vale? Non hai justificación a cambiar o nome originario que crearon para ele Seame e Isaac Díaz Pardo, vale? Despois, a declaración BIC do edificio do museo non engade absolutamente nada de protección maior ao contorno do museo. E logo falamos no inventario da declaración BIN, hai 1.447 obras inventariadas. Cando temos outras fontes que falan de 2.100, queremos contrastar este dato. A Real Academia Galega difunde por primeira vez os documentos relacionados co ingreso de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao na Real Academia o 25 de xullo do 34. Entre eles figura o mecanoscrito do discurso que pronunciou aquel día, as cruces de pedra na Galiza, e tamén a correspondencia na que Castelao expresa o seu desexo de que sexa Antón Vilar Ponte quen lle dé a resposta á súa alocución. Por certo, co gallo do ano Castelao, achegarémonos ata Vigo, a exposición Impresións de Castelao que afonda na relación do Rianxeiro coa cidade olívica. Esa relación política se desenvolve sobre todo a través da prensa, a importancia dos medios de comunicación e os xornais fixeron a Castelao un persoeiro importante non solamente en Vigo, sino en toda Galicia, porque era seguido, os seus dibuxos eran seguidos por multitudes de persoas que lían os xornais todos os días, que aí estaban a ver o discurso político e social que el vai a desenvolver en todos os dibuxos de cousas. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. En plena cidade bella da Coruña, no número 25 da Rúa das Donas, álzase a Casa Cornide, un imponente edificio do século XVIII adquirido por Francisca Bernarda Jerónima Bermúdez Saavedra, nai do xeógrafo e naturalista coruñés José Cornide. O inmoble orixinal foi totalmente reformado a mediados do século polo enxeñeiro militar Francisco Llobet. Alí medrou José Cornide, quen residiu na casa ata que marchou a Madrid no 1789. Cando morreu no 1803, a propiedade pasou aos seus herdeiros e desde entón foron múltiples os usos que se lle deu a este edificio situado nun lugar inmellorable, como explica o historiador Emilio Grandío. Ten un papel, no entorno da cidade da Coruña absolutamente sinalado, non? É dicir, en frente da colegiata, situado nun espacio inmellorable, referente do poder civil durante moito tempo. Ese emprazamento privilexiado fixo que a principios do século XIX a Casa Cornide fora utilizada como sede do consistorio coruñés. A comezos do século XX albergou o Centro Cultural de Santo Tomás de Aquino, coñecido polos coruñeses como Cine dos Tomasinos, porque alí adoitaban facer proxeccións cinematográficas. Durante a guerra e os anos posteriores, o edificio estivo prácticamente abandonado ata que no 1948 a Dirección Xeral de Belas Artes decide facerse con el. No 57, coa chegada de Alfonso Molina á alcaldía da Coruña, o Concello faise coa propiedade do inmoble tras chegar a un acordo de permuta coa Dirección Xeral de Belas Artes que buscaba emprazamento para construir o Conservatorio de Música da cidade. En marzo do 62, o comisario da primeira zona de defensa do Tesouro Artístico Nacional, Manuel Chamoso Lamas, pide por carta ao director xeral de Belas Artes que se instale neste inmoble o Museo Arqueolóxico da Coruña. Pero os plans eran outros, como explica o investigador Francisco Prado Vilar. Teño unha carta de Chamoso Lamas donde en ese momento a Casa de Cornide estaba a punto xa de ser ben de interese público e querían montar ali o Museo da Coruña.
porque non existía o que ora é o Castelo de San Antón. O sea, ali decía Chamoso, temos tirados todas estas coleccións increíbles de arte castrexa que están no despacho do alcalde e hai que empezar a organizarse para un museo da Coruña e temos aquí a Casa Cornide e xusto eso cortouse radicalmente cando se decide facer esta transacción para darlle a casa aos Franco. As autoridades franquistas tiñan un plan para a Casa Cornide. Estaban decididas a entregarlle ao ditador. A presenza de Franco e da súa familia na cidade era cada vez máis habitual e a Carmen Polo incomodáballe abrir o Pazo de Meirás cada vez que quería desplazarse á cidade herculina. Para evitar problemas legais, organizaron unha poxa que estaba totalmente amañada e que se celebraría o 3 de xullo de 1962. A través desta subasta, o empresario Pedro Barrié de la Maza adquire un inmoble por 305.000 pesetas. 3 días despois, véndelle a casa a Carmen Polo por tan só 25.000, é dicir, por un prezo un 1.200% inferior ao que o adquirira, como explica Emilio Grandío. Esa propiedade que pertencía á Dirección Xeral de Bellas Artes traspásase ao Concello da Coruña e o Concello da Coruña despois a pon en subasta, non? A altura do ano 62, non? Nesa subasta participa Pedro Barrié de la Maza e outro, digamos, un persoaxe máis que nada para ofrecer estas, para participar na subasta. Barrié de la Maza gaña e 3 días despois Barrié de la Maza véndelle a Carmen Polo a Casa Cornide por un valor unha octava parte do que pagou pola subasta, non? Pero nun proceso absolutamente rápido de 3 días entre venres e luns, entre venres e luns. Pero, que interese tiña a muller de Franco pola Casa Cornide? Explícanolo o historiador Alfonso Vigo. Bueno, yo me imagino que en principio lo debió de concebir para sus visitas privadas. Es decir, cuando venía ya sola, a lo mejor por cualquier motivo, a Coruña, se cuenta en algún documento, abrir Meirás era muy complicado. O optaba por un hotel donde podía estar allí, o si no, a lo mejor pues sería una casa. Y qué mejor casa que en un lugar nobiliario, antiguo, con cierta historia, ¿no? Como es la Ciudad Vieja. Dentro de la Ciudad Vieja, la Casa Cornide, que es un palacete precioso, un palacete con historia, con personaje ilustre de la ciudad, que además mira la colegiata, es decir, que tiene, diríamos, todas las bendiciones de la historia, ¿no? Que para una persona como Carmen Franco pues le debe parecer interesantísimo. A muller do ditador reformou a casa ao seu gusto e todos os arranxos correron a conta do Concello da Coruña. No informe histórico elaborado polo Instituto José Cornide consta un gasto d'1 millón de pesetas polas obras de reforma realizadas entre os anos 62 e 64 e unha segunda fase de arranxos internos custeados tamén polo Concello que superarían, segundo Grandío, o 1.300.000 pesetas. Como acontece tamén co Pazo de Meirás, boa parte dos arreglos da Casa Cornide para a súa habitabilidade a partir dos anos 60 e 70 foron abonados directamente polo propio Concello da Coruña, non? Quer decir, é toda unha é a diferencia entre unha xefatura, digamos, política, un presidente de goberno democrático e unha xefatura de política de unha ditadura, non dun ditador, non? Con todo, Carmen Polo non residiría na Casa Cornide ata despois da morte do seu home no ano 75. Sábese que no 78, despois do incendio de Meirás, aloxouse na Casa Cornide e era habitual vela acudindo a misa na colexiata da Coruña. Tras o pasamento de Carmen Polo no 1988, os seus herdeiros quedaron coa propiedade. No ano 2020, tentaron vendela e mesmo publicaron fotos do edificio nun portal inmobiliario. E comezou a estudar como recuperar esta propiedade para o patrimonio público. Encargou 2 informes, un ao Instituto Cornide, que foi clave para declarar o inmoble ben de interese cultural no 2023, e outro informe xurídico para explorar as vías legais para recuperar a propiedade e sobre o que se sustentará a demanda que o consistorio presente contra os Franco. O proceso foi o mesmo que o de Meirás, é dicir, en principio se elaborou un informe histórico, posteriormente, a partir deste informe histórico, se plantexou, con máis cousas, se plantexou a protección, a solicitude de protección como BIC,
posteriormente se analizou por parte do comité xurídico, digamos, ou a comisión xurídica, para levarlo adiante nun proceso de demanda, se analizou e agora mesmo está nun proceso, bueno, como pasaba tamén co caso das estatuas, non? Hai procesos nos que se paraliza e outros nos que se acelera, non? Por momentos a veces non agardados, non? Neste momento está, vamos, o proceso neste momento está para a solicitude para a demanda xudicial, non? O 27 de abril de 2023, a Xunta declara a Casa Cornide ben de interese cultural, pero terían que pasar 2 anos e unha multa de 3.000 euros de por medio antes de que os Franco cumpriran co mandato de abrir ao público este inmoble declarado BIC e que foi expoliado polo ditador 40 anos atrás. Eu creo que non é unha recuperación cara ao público dun pazo ou dunhas estatuas ou dun edificio, non? Senón, esa loita en común, esa metodoloxía en común que é o método Meirás, é que nos obriga a todos, para construir algo en común, a remar cara a un determinado lado, non? E ese lado, cara ao que intentábamos remar, evidentemente a maioría todos os que estábamos ali, era, digamos, esos valores democráticos, esa cultura democrática, e entender que formamos parte dunha sociedade común, dun colectivo, non? E que xuntos se poden facer moitas cousas. Había moita expectación por coñecer os segredos que alberga o interior da Casa Cornide. Os primeiros en traspasar o umbral o pasado 4 de agosto foron a alcaldesa da Coruña socialista Inés Rei e o portavoz do Bloque, Francisco Jorquera. Canda eles entrou no edificio, cos planos de reforma na man, o catedrático emérito da Historia da Arte da Universidade de Santiago, Alfredo Vigo Trasancos, autor dun exhaustivo estudo sobre a Casa Cornide que foi clave para que o edificio fora declarado ben de interese cultural. Señor Vigo Trasancos, que tal? Benvido. Moi buenas tardes, pois bien, estou perfectamente. Antes de nada, bueno, que sentiu o cruzar o umbral da Casa Cornide, como é por dentro este lugar? Bueno, pues para mí fue casi emocionante, porque después de tantas pesquisas para estudiar el edificio, nunca había logrado entrar en su interior y finalmente, diríamos, todos los misterios, diríamos, de la arquitectura de la casa, pues se han desvelado, ¿no? Es decir, quizá lo primero que haya que decir es que el edificio en este momento está totalmente vacío de mobiliario, que es importante decirlo, aunque a mí personalmente es una cosa que no me interesa demasiado, porque los muebles que estuvieran allí, todos esos que aparecen normalmente en las fotografías que salieron cuando la inmobiliaria la puso a la venta en el año 2020, vengan de donde viniesen, ninguno pertenecería seguro, casi por el 99%, sino al 100%, al edificio original. Sí, porque vostede, teño entendido que conta con planos dos anos 50, tamén da reforma do ano 62. Claro, a pregunta era que elementos orixinais conserva, se é que conserva algúns, e cales foron incorporados polos Franco. De la arquitectura, vamos a ver, de la parte original queda, en esencia, diríamos, lo que es el zaguán de entrada, ¿no? Ajá. El zaguán de entrada que tiene un suelo de piedra muy potente, la puerta de fuera que también se percibe con muy buena calidad, también es original desde dentro. En ese vestíbulo quedan restos de la escalinata original, también parte de los pavimentos y de los muros, porque es una escalera de tipo imperial que se desarrolla con peldaños en direcciones contrarias, ¿no? Pero ya lo que es, diríamos, la balaustrada, los soportes de la balaustrada y, diríamos, los jarrones de piedra de la balaustrada de la escalera son réplicas modernas, pero exactas, de la escalera secundaria que tiene el edificio detrás, que fue traída del Hospital de Caridad, y que es, por lo tanto, una escalera del siglo XVIII. Entiendo. Es decir, que ahí hay, diríamos, algunos elementos que son originales y otros nuevos incorporados, pero imitando lo antiguo. Lo antiguo.
E en que estado se atopa a estrutura do edificio? Foi ben conservada polos Franco durante estes anos? Sí, lo que es la estructura, aparentemente yo creo que sí, lo que es la estructura general. Luego por dentro todo lo que se ve, y sobre todo las habitaciones ya de tipo privado, ¿no? En los pisos superiores, en donde estaban pues, los cuartos de baño, los dormitorios, las salitas y todas esas cosas, lógicamente se ve todo como muy envejecido por el paso del tiempo, porque como casi todo está empapelado, con papeles pintados, pues se nota, diríamos, el desteñimiento del papel, más que nada por los efectos del sol al entrar por las ventanas, que van, diríamos, desvirtuando el color original, ¿no? Pero diríamos que no notamos así descuidos de humedades en pared, algún suelo apolillado, porque se ven suelos de madera, de parqué, pero son básicamente suelos modernos, ¿eh? Todo responde en la gran medida a la reforma de 1963-1964. Pódese acceder a todas as estancias ou hai espazos vetados? Vamos a ver, prácticamente nos han dejado ver todo, solamente hasta, diríamos, la terraza alta, que hay una terraza que tiene unas vistas estupendas, panorámicas sobre la ciudad vieja y sobre parte de la ciudad nueva de Coruña, ¿no? El único sitio en donde no hemos entrado es en una vivienda donde ahora viven los guardeses de la casa, los que se encargan del mantenimiento de la casa, que está en la zona de la derecha del portalón. Pero que bueno, no creo que tenga mayor importancia. Todo lo demás nos lo han dejado ver. La persona que está encargada, una persona muy amable, no nos puso ninguna dificultad, solamente el hecho de que no podíamos hacer fotos, ¿no? Pero tampouco vostedes puideron facer fotos, tampouco os expertos. No. Yo por lo menos no las he hecho. Y los demás en principio, como no iba mirando para ellos, no sé lo que han hecho, pero está prohibido. En cualquier caso está prohibido. Hay que cumplir las normas. Y como iba explicando, pues tampoco podía... Aparte me habían dicho que no se podían sacar fotos. Claro, sí, esa é unha das restriccións que impuxeron os Franco. Desde o Instituto Cornide levan moito tempo traballando xunto co Concello da Coruña para conseguir que este edificio pase a mans públicas, como tamén sucedeu con Meirás. Que supón para a cidade da Coruña poder acceder a este edificio? Xa foi un paso moi importante que fora declarado BIC, pero que supón agora que poida abrir as portas de par en par ao público? Sí, para la mayoría de la gente que no conozca mucho la historia de la casa, puede a lo mejor resultar decepcionante porque la encuentra vacía, ¿no? Claro. Y entonces al encontrarla vacía, normalmente dice, salvo que tenga un interés como yo por la arquitectura, porque me dedico a ello, pues a lo mejor no aprecia determinadas cosas. Ve una casa vacía y como por otra parte, la reforma del año 63 se concibió como para crear diferentes apartamentos dentro del interior, para que viviera doña Carmen, para que viviera su hija Carmen Franco, para que vivieran a lo mejor sus nietos. Está, diríamos, multicompartimentada, ¿no? Con diferentes apartamentos, cada cual con su vestidor, con su salita, con su cuarto de baño. Y entonces llegó un momento en que es aquello un poco laberíntico y un lío de puertas, ¿no? y de papeles pintados medio desteñidos. Entonces, claro, diríamos que eso no resulta nada especialmente atractivo de ver, ¿no? Entendo. Que usos cree vostede que se lle debería dar se se consigue que sexa devolto ao público? Señor Vigo. Menos para oficinas, para cualquier cosa sería lamentable que si se consiguiera alguna vez para el público, pusieran allí oficinas y que al final no viéramos nada, ¿no? Yo creo que lo ideal sería poner alguna institución de tipo cultural. Yo como soy del Cornide me encantaría que estuviera el Instituto Cornide allí. Normal. Con todos sus fondos, ¿no? Porque sería lo más cornidesco. Para el Cornide, ¿no? Porque le haríamos un honor al primer propietario y bueno,
mantendríamos su nombre y su casa dentro de la propiedad municipal, como los Chorros del Oro, siempre que hubiera presupuestos públicos para mantenerla. Porque la casa evidentemente necesitaría una reforma casi integral, y desde luego muy integral, pero muy supervisada, todo cambio que se haga allí, para conservar todos los elementos que se consideren históricamente interesantes. Porque bueno, también a mí me preocupan los arquitectos que llegan, vacían, y algunas veces es peor el remedio que la enfermedad. Es decir, siempre tienen que ser arquitectos que respeten la historia y, a ser posible, con asesores, conocedores, que marquen pautas. Es decir, aquí se puede cambiar, aquí no. Hay un Pepri, ¿no? Y me imagino que el Pepri también estaría ahí. Está Patrimonio, es un BIC, también estaría ahí. Pero es decir, lo que en un futuro se pudiera hacer, caso de que llegara a manos públicas, tiene que ser una intervención sabia que conserve todo lo interesante arquitectónico. De seguro que quedan aínda moitos capítulos por escribir da Casa Cornide. O deste luns foi un capítulo moi importante, un capítulo histórico, e aí estivo Alfredo Vigo Trasancos. Moitísimas grazas, señor Vigo, por achegarnos ao interior da Casa Cornide. Moitas grazas e unha aperta. Pues muchas gracias, un placer. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López. No nome das asociacións memorialistas entrou tamén no interior da Casa Cornide o día 4 de agosto Rubén Centeno, investigador da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña. Que tal, Rubén? Que tal? Boa tarde, Nuria. Bueno, antes de nada, Rubén, que sentiches cal foi a túa primeira reacción ao atravesar o umbral da Casa Cornide? Pois, bueno, a verdade sí, unha sensación un pouco especial, non? Sobre todo sabendo que desde que, digamos, se expoliou do patrimonio público esa casa no ano 62, ninguén pudera entrar, ninguén alleo a familia Franco pudera entrar no edificio, non? Entón, bueno, o primeiro que me que chamou un pouco a atención é que o edificio está prácticamente baleiro, é dicir, non hai ningún moble, entón, claro, están todos os espazos absolutamente baleiros, non hai libros, non hai mobles, non hai pezas de arte prácticamente, salvo algunhas que están enclaustradas, non? Entón, bueno, un pouco esa sensación de que realmente tamén é o vacío dun expolio, non? Porque sabíamos que no interior do edificio había mobles que algúns serán da familia Franco, pero sabemos tamén pola experiencia de Meirás e por algunhas pezas que quedaron que había seguramente obras de arte e pezas que forman parte tamén do expolio, e neste caso eu creo que a pasividade da Xunta de Galicia, non, en tardar tanto que se declarara BIC e que se abrira, non houve, digamos, non sei se foi complicidade ou foi, non, digamos, pensando ben, foi a inacción da Xunta de Galicia a que posibilitou que a familia Franco tivera tempo de guardar todo en camións e sacalo da casa, non? É como unha burla, non, de que se poda así acceder a Casa Cornide, pero digamos que xa non sabemos ni se puderon catalogar as posíveis pezas expoliadas que hai aí, non? Aínda que si hai varias, Alfredo Vigo Trasancos é o experto niso, non? Parece ser que hai dous capiteis dun claustro da época medieval, hai unha estatua de Santiago que tamén parece original, unha parte tamén da balaustrada do antigo Hospital de Caridade da Coruña, que da época do século XVIII, de finais do XVIII, que foi trasladada ali, non? Entón sabemos que esas pezas quedaron ali, non? E logo está o edificio que, claro, é unha xoia da época ilustrada da Coruña, non? Que, bueno, pois é moi boa noticia que se abrirá ao seu público, claro que sí. O que pasa é que se abre tamén un horario moi reducido, un luns, e a propia familia Franco a que, digamos, fai o mínimo, non, para
realmente, bueno, que a cidadanía poda acceder a vela, non? Non sei se foi unha sorpresa para vos que decidiran abrir as portas da Casa Cornide despois de tanto pelexar. Sí, foi unha sorpresa, pero, bueno, está ben que se dese paso, non? E eu creo que, bueno, é un pouco tamén ben motivado pola presión da cidadanía despois de tantos anos, non? E tamén das institucións de reivindicación do Concello da Coruña, de reivindicación de que este inmoble se recupere para a propia cidadanía, non? Pero chamou a atención, claro que sí. Claro, levades, como dis, as asociacións memorialistas levades moitos anos reclamando a restitución deste inmoble pro horario público. Xa sei que de momento, bueno, son os titulares son os francos, está traballando para conseguir que deixe de ser así, pero que supón esa declaración, Vique, que supón esta apertura de portas para o movemento memorialista coruñense galego? Pois supón un pequeno paso no cambio dunha mentalidade que estaba moi instalada, non? De que, bueno, pois que de cousas que antes se daban por como naturais, non? Ainda que, bueno, había moita xente evidentemente que o criticaban, non? Pero que parece ser que eran cousas como inamovíveis, pois como o feito de que unha familia como os Franco pudera expoliar en plena ditadura o que querían, non? Dice que se ve moi ben nas pezas que hai, algunha delas que quedan na Cornide, non? Dice que esta xente pois ia por aí e ao mellor pois lle gustaba unha estatua, ou lle gustaba un capitel, ou lle gustaba, e simplemente pois o collían ou lle cedían ou directamente o roubaban, non? Entón esa impunidade, non, que houbo ao longo de tantísimos anos e que permaneceu despois de que morrera o ditador, permaneceu esa impunidade na herdanza destas familias, que é unha herdanza ilexítima, non? Porque pois a propiedade neste caso da Casa Cornide non é unha propiedade lexítima da familia Franco, senón que foi un expolio. Desde o voso punto de vista, que uso se lle debería dar á Casa Cornide no caso de que volva a estar xestionada polo público? Bueno, haberá que ver, non? Haberá que ver. Desde logo que a casa é unha xoia do patrimonio arquitectónico da cidade, unha das casas máis importantes da parte bella, da parte antiga, non? Que foi unha obra bueno, feita pola familia Cornide, non? Para unha persoa ilustrada como xeógrafo e antropólogo José Cornide, non? Ten o valor tamén de recuperar esa memoria tamén arquitectónica da propia cidade, non? Do que foi a figura de José Cornide, non? Que uso se lle pode dar? Bueno, pois non o sei, habría que ver, non? Pero bueno, desde logo que poda, volver a cidadanía e que se poda, que a propia cidadanía poda ter acceso a ela libremente. Pois Rubén Centeno, da Comisión para a Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, moitas grazas por atendernos e parabéns tamén polo que vos toca. Unha aperta. Unha aperta, Nuria, graciñas. De agora en diante, a casa deberá abrir ao público alo menos 4 días ao mes, como corresponde a calquera ben declarado de interese cultural. As visitas poderán facerse os luns en quendas de 5 persoas cada unha. Os que o desexen terán que facer unha reserva a través de internet, aínda que xa vos digo que non hai prazas vacantes ata xaneiro de 2026. Cumprido este fito agora, o obxectivo é conseguir que este ben sexa devolto ao patrimonio público. Hai 5 anos, o Concello encargou un informe xurídico á Cátedra de Memoria Histórica da Universidade da Coruña coa intención de explorar as vías legais para conseguilo. O director deste estudo é o profesor de Dereito Administrativo Carlos Aymerich. Que tal, Carlos? Moi boas, grazas por pasarte por aquí. Hola, saúdos, que tal? Cales son as claves sobre os que se sustenta este informe xurídico tan importante para conseguir recuperar Cornide? Bueno, a cuestión fundamental era, despois de tantos anos, encontrar as vías, tanto, dentro do dereito público, o dereito administrativo, como o dereito privado, o dereito civil, para que a casa puidese voltar a quen sempre debe ser o seu lexítimo propietario, que é o pobo da Coruña, a través do Concello, non? Entón, o que houbo foi, unha triple investigación, porque houbo un traballo histórico, non? Houve un traballo tamén do punto de vista arquitectónico e artístico, e a nós o que se nos encargou foi a procura de vías xurídicas para a recuperación da casa. Entón,
Aí hai varias cuestións. Unha era ver se a casa tiña carácter de manial, porque, claro, a casa foi comprada polo Ministerio de Educación, os seus propietarios non privados, no ano 1949, para ser destinada a conservatorio da cidade da Coruña. Pero, bueno, foi comprada, cando un ben é comprado con esa finalidade, pasa a ser un ben de dominio público, que se di de manial, non? E os bens de dominio público son inembargáveis, imprescriptíveis e inalienáveis, é dicir, inda que alguén estivese posuindo, non? Ese ben durante o tempo que seña, ese ben pode retornar, porque non adquire a propiedade, pode retornar o dominio público. Ben, aquí no momento en que fixemos o informe no ano 2020, non tiñamos unha referencia coa que agora sí que se conta, que o Ministerio de Facenda, o Ministerio de Cultura actual, que é o herdeiro do que era o Ministerio de Educación Nacional, que era o titular da Casa Cornide cando foi adquirida para conservatorio, desafectouno e cedeullo o Ministerio de Facenda, e de feito foi o Ministerio de Facenda quen realizou todas as xestións co Concello, e despois o Concello con Barrié de la Maza, e indirectamente, non? Coa familia Franco, co propio dictador, para que a Casa Cornide pasase, digamos, a ser propiedade do dictador e da súa familia. Entón, esta primeira cuestión, se a casa tiña carácter de manial ou non, bueno, podémola neste momento desbotar. Pero hai outras. No momento en que a casa foi alleada, non foi vendida polo Concello a Barrié, e despois vendida polo propio Barrié, saberemos que de forma ilegal, a Carmen Polo, que era como venderlle o propio Franco, porque estaban casados en réxime de gañanciais, non? Entón non era simplemente un artificio, non, xurídico, unha simulación. Pois estaba en vigor unha lei republicana de decembro de 1931, de feito esta lei estivo en vigor até 1985, cando foi promulgada a vixente Lei de Patrimonio Histórico Español, que é unha lei que regulaba precisamente a venda de bens, o allamento de bens inmóveis artísticos ou arqueolóxicos con máis de 100 anos de antigüedade, e a finalidade era evitar o expolio, non, destes bens. Que establecía esta lei? Bueno, pois un requisito de autorización previa de todas as transaccións, fosen públicas, privadas, que tivesen por obxecto estes bens. Pois obviamente a Casa Cornide é un ben inmóvel con máis de 100 anos de antigüedade. Obrigaba ademais os notarios a non interviren, por tanto a negar a súa intervención nas transaccións que se realizaran con relación a estes bens, en nas que as partes non exhibisen a autorización do Ministerio correspondente. Bueno, pois aquí non houbo precisamente esta autorización, non? Entón a venda xa sería tanto a adquisición por parte de Barrié como tamén a venda posterior, só por este motivo de infracción de incumprimento desta lei de decembro de 1931, xa serían nulas de pleno dereito. Engade, debendo procederse o comiso dos bens afectados. Por tanto, non? Aquí xa temos un primeiro elemento. Un segundo elemento é que Barrié adquire a casa a través dunha poxa, non? Dunha subasta pública. Entón, a normativa administrativa vixente naquel momento era o regulamento de bens das entidades locais, e esta normativa establecía que non se podería, non, realizar, digamos, ningunha previsión no prego reitor das subastas, estipulacións ad personam, feitas en atención ás características dunha persoa concreta con, pois o intuito, non, con o obxectivo de beneficiala. Di o artigo 21.3 deste regulamento. Bueno, pois exactamente iso é o que se fixo neste prego, porque en principio dicíase no prego que quen adquirise a casa non podería vendela nun prazo de 10 anos, por tanto, Barrié, que adquire a casa despois da subasta, non? Tiña esa prohibición de poder vendela a un terceiro
nese prazo de 10 anos, aínda que prevíase expresamente esta condición podería ser levantada en atención a persoa en cuxo favor se queira facer a adxudicación. Entón, bueno, é evidente que xa estaba predeterminado, non? E isto, pois, incorre, pois xa digo, nesta infracción, pero hai outra, se cadra aínda maior, que é a existencia dunha prohibición para contratar, porque di o artigo 5.1 do Regulamento de Contratación das corporacións locais di que non poden contratar coas entidades locais, di o alcalde, presidente, concelleiros, deputados, vogais da Comisión de Servizos Técnicos e, en xeral, autoridades e membros da Administración local, estatal e organismos autónomos. Claro, aquí o que se quería era vender a casa, non? Precisamente o xefe do Estado, mesmo que fose un xefe do Estado de facto, despois un golpe de Estado, pero non, de acordo coa legalidade franquista, era el. Por tanto, de acordo coa súa propia legalidade, estaba incorrendo nunha prohibición para contratar, que faría tamén esa venda nula. E a proba de que toda esta operación, subasta, compra, barrié, despois, era unha simulación, é dicir, unha fraude de lei, non la dá esa carta de Ricardo Catoira. Ricardo Catoira era o xefe da Casa Civil de Franco, non? O subsecretario de Facenda do 1 de agosto de 1962. Esta carta foi descuberta polo investigador Carlos Badío, pois nunha caixa seguramente onde non debía estar, ou así deberon pensar, non? Felizmente estaba, para que Carlos Badío pudese encontrala. E ali esta carta vou na ler así en español, como estaba dice. Sí. Mi querido amigo, tengo el gusto de comunicarte que hoy por fin ha terminado el plazo para la subasta de la célebre casa que tanto deseaba su excelencia. Hoy también se reúne el pleno para adjudicarla a un particular y venderla a la señora. Así se lo hemos explicado a su excelencia por ser la mejor fórmula, ya que de esa forma no se hace una adjudicación de bienes que fueron del Estado al propio caudillo. É dicir, máis claro auga, non? Para intentar burlar esa prohibición, pois é polo que se fixo, digamos, toda esa operación, non? Alambicada, de subasta, compra por un intermediario que depois ya vende. O que demostra que había un modus operandi, non unha intención de disfrazar como legal algo que eles sabían de sobra que non o era. Absolutamente, había unha mala fe absoluta, non? Entón, iso, bueno, pois de acordo co artigo 6.1 dese regulamento de contratación das corporacións locais, os contratos celebrados, non? Cando concorre unha prohibición para contratar tamén son nulos de pleno dereito. Iso determinaría a nulidade de pleno dereito da poxa e tamén da venda subseguinte, porque como che dixen antes, o estar encasados en réxime de gananciais, a compra da casa Cornide pola esposa, non? Na altura do ditador xefe de Estado de facto, pois equivalía a compra polo propio ditador, non? E logo, do ponto de vista xurídico, hai tamén civil unha simulación absoluta, porque, claro, realmente a compra que fai Carmen Polo, non? Sí. O propio Franco, ou a venda que fai Barrié a Carmen Polo, que como facerlle o propio Franco, bueno, máis que unha venda é unha doazón, porque, claro, Barrié compra a casa por 342.000 euros nun sábado, ella vende 3 días despois por pesetas, non? Ella vende 3 días despois por 25.000 pesetas. Entón, bueno, realmente esa é unha cuestión. E hai, ademais, neste caso, existir unha simulación absoluta, esas dúas operacións, tanto a compra por Barrié como a venda por parte de Barrié a Franco, non, a través da súa esposa, pois tamén di o Código Civil que serían nulas de pleno dereito. E en todos estes casos, estamos falando tanto do punto de vista civil como do punto de vista administrativo, de supostos de nulidade de pleno dereito, a acción é imprescriptível, é dicir, pode ser exercida en calquera momento, non? E ademais, os herdeiros, non, do ditador, que, bueno, pois gábanse ademais e aproveitanse, non, desa condición, non poden ser considerados como terceiros de boa fe.
porque eles os adquiriron a título gratuito, non por herdanza. Entón, di que en herda o Código Civil, a lei hipotecaria, di que os adquirentes a título gratuito dun titular registral non gozan de máis protección que a que tiña o transmisor. Entón, se o dictador, súa esposa, despois súa filla, non eran posuidores de boa fe, porque esa carta de Catoira demostra claramente, non, que eran ben conscientes da ilegalidade, da nulidade da operación, tampouco os seus herdeiros, que adquiriron a título gratuito, pois poden ser considerados como posuidores de boa fe a efectos de un eventual usucapión, non, dese ben. Entón, bueno, esa é a cuestión. Neste momento xa está aberta polo Concello da Coruña a vía da revisión do oficio para a recuperación dese ben. O expediente xa se iniciou, xa se lle solicitou tamén a Administración do Estado, pero a Administración do Estado recusouse, non? E que consecuencias ten esa decisión do Estado de non unirse a esta demanda? Ten algunha consecuencia, Carlos? Bueno, eu interpreto que por un lado aí está o estado profundo, non? Porque se un analiza, como eu analicei recentemente, os informes tanto de Facenda como no Ministerio de Cultura, non? Incluso hai algún do Ministerio de Cultura que, bueno, por decirlo así gráficamente, perdóame a expresión, mexan un pouco fora do tiesto porque non era o que se lles pedía, pero xa dan a entender que, bueno, pero mesmo se o Concello vai non vai ter moitas posibilidades de éxito porque se son posuidores de boa fe tal. Bueno, mire, non, primeiro que non se lle preguntou e segundo, está falando do que non sabe, pero xa de alguna forma o funcionario xa estaba dicindo por que están remexendo aquí, non? Que necesidade hai de remexer en todo isto. Non sei se hai un horizonte temporal para a presentación da demanda. Non hai un horizonte temporal porque, como digo, é unha acción imprescriptível. Pode ser exercida en calquera momento. Hai a quen lle parece que pasou demasiado tempo. Cales son os motivos para que se dilate tanto no tempo? Bueno, vamos ver, aí hai unha cuestión, estáse dilatando o que é o procedimento. Non? Desde que se iniciou, pasaron xa máis de 6 meses, que é o prazo de caducidade do procedimento, que non da acción, entón o Concello tería que iniciar un novo procedimento, non? E penso que niso no que están. Agora ben, o por que se exerce neste momento, aí hai un razoamento que penso que é plenamente aplicável na sentenza do xulgado da Coruña, non? De primeira instancia, logo confirmada parcialmente na audiencia, sobre o recoñecemento do carácter demanial da Casa Cornida, que vai nese mesmo sentido. Di, bueno, e por que a reclamación e todo este proceso se fai tanto tempo despois da adquisición da Casa Cornide polo dictador, non? Bueno, pois mire, faise no momento en que se pode facer. Que é cando a conciencia social, o movimento memorialista, pero tamén a propia xustiza e a propia administración están en condicións de facelo. E no caso concreto da Casa Cornide temos ademais un outro elemento que vai tamén nesa dirección, que é, digamos, o achado desa carta, a que antes me referín, que é ben recente. Por tanto, é a partir dese momento que se inicia, non, todo o proceso. Non sei se xoga a favor tamén a declaración hai case 2 anos da Casa Cornide como vi, que a recén apertura ao público do inmoble se facilita un pouco as vías para intentar recuperala. Bueno, son cuestións en parte paralelas, pero bueno, pode axudar. Non incide de forma directa, pero eu creo que indirectamente sí, porque axuda, digamos, a ir creando esa conciencia cidadá, esa conciencia pública acerca do valor da Casa Cornide e, por tanto, acerca tamén da gravidade do expolio, non? E das condicións en que se fixo e de como naquela Coruña da posguerra pois hai certos nomes que aparecen continuamente, non? O caso de Barrié, pois esas son historias que están por escrever, non? Como Barrié fixo a súa fortuna, como Barrié montou, non, o seu emporio financeiro, empresarial, a partir tamén do expolio do patrimonio pois de persoas republicanas como Miñones, non?
de como ele estaba xa presente naquela doazón, entre aspas, do Pazo de Meirás, como está aquí tamén presente como home de palla, non? En toda esta operación fraudulenta de adquisición da Casa Cornide pola familia do ditador, todo iso non é gratis, non? Todo iso obedece a toda unha rede de favores, diríamos toda unha banda, non sei se chamarlle criminal, pero casi sí, porque operaban, non, con formas, era unha organización pois creada para cometer ilegalidades, é evidente, non? Hai 5 anos recuperouse Meirás, acaba de ordenarse a devolución das estatuas do Mestre Mateo ao Concello de Santiago. Sopran bos ventos para o fin do espolio do franquismo, Carlos? Bueno, eu espero que sí. O que pasa é que isto é só a ponta do iceberg, porque, ollo, aquí estamos falando dunha cuestión que é a recuperación do patrimonio público. Pero hai unha cuestión da que non se fala, comeza a se falar agora, non? E que explica tamén, pois o tipo de élites económicas, empresariais que hai no Estado español, que é todo o espolio económico que houbo de persoas privadas a través da Lei de Responsabilidades, non? Políticas, a través de incautación, porque a represión non era só tortura, cárcere e morte, era tamén a incautación de todos os bens das persoas, e a Lei de Responsabilidades Políticas así o establecía directamente. E o fruto dese espolio non sempre ia, ou non ia só, digamos, a enriquecer o patrimonio público, normalmente ia, non, a enriquecer, pois, patrimonios privados. Entón, todo iso ven, pois, tamén de responsabilidades que ainda están por depurar. Non só por contar, eu creo que tamén por depurar, porque hai ese espolio privado de persoas que se viron privadas dos seus bens, non houbo nunca ningunha devolución, ningún recoñecemento, nin nada, parece que é un botín de guerra que non se discute, non? Veremos en que queda todo, seguiremos pendentes e esperemos que pronto a Casa Cornide poida quedar en mans públicas. Carlos Aymerich, moitísimas grazas por aclararnos todas estas cuestións e por pasarte pola Ferida Aberta no 36. Unha aperta. Nada, primeiro, gracias a vos polo vosso traballo e no que eu modestamente poida axudar, aquí me tedes. Unha aperta moi forte. Moitísimas grazas. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López. Connosco temos Anxo Lorenzo, director xeral de Cultura da Xunta. Señor Lorenzo, que tal? Saúdos. Hola, que tal? Moi boas. Non sei con que antelación lles comunicaron os Franco que accedían por fin a abrir as portas da Casa Cornide. Ben, a ver, evidentemente neste caso, igual que noutros casos de propiedades BIC, dos propietarios de BICs que teñen que cumprir co réxime establecido, pues obviamente hai comunicación coa Dirección Xeral de Patrimonio Cultural no sentido de que a lei obriga a establecer un réxime de visitas que ten que ser validado, que ten que ser revisado e validado pola Dirección Xeral. Entón, hai un intercambio de información e de comunicación evidentemente iso ocorre en paralelo ao procedimento de sanción. Obviamente había un incumprimento desde o momento en que se encoou o expediente BIC, tamén desde o momento da declaración, en maio de 23, e entón, en paralelo a esa comunicación dun réxime de visitas que os propietarios formulaban e que a Dirección Xeral non estaba de acordo en como se facía, sí. Pues, como digo, correu en paralelo esa, digamos, comunicación ao tempo que se encoaba unha sanción por incumprimento do réxime. O que chama a atención é esa resistencia dos Franco, non, a cumprir con este tipo de requerimentos. Pasou tamén co Pazo de Meirás, pasa agora coa Casa Cornide. Por que esa resistencia e como é a interlocución coa Xunta neste sentido? Como foi durante todo este proceso? A ver, os propietarios dos BICs, pensamos que en Galicia temos algo máis de 800 BICs de lugares declarados sí. BIC, diferentes tipoloxías. En moitos casos é complicado xestionar unha situación que implica ás veces gastos, ás veces unha estructuración, digamos, dunha
posibilidade de visitas que non está obviamente contemplado en unha situación, digamos, normal, non? Ou de situación, digo, non BIC, non? Entón, claro, neste caso o que estamos é ante unha situación na que, bueno, pues efectivamente os propietarios, igual que en outros casos, pues formulan unha serie de dúbidas, incluso están en contra de que se establece ese réxime de visitas, e entón aí o que hai unha comunicación vía informática, vía telemática ou telefónica para, primeiro, transmitir desde a administración cales son as condicións que marca a lei para o establecemento dese réxime, e despois, pois evidentemente, a administración o que fai é velar polo seu cumprimento. Recordo no caso de Meirás, hai xa uns cantos anos, cando aínda non se producira a resolución judicial que lle deu o patrimonio público bueno, ainda que este agora no Supremo, pero bueno, en primeira instancia, en segunda instancia, a propiedade de Meirás, que, claro, a familia propietaria, a familia Franco, que decía que era un lugar que, claro, para hacer visitas, un lugar que estaba habitado, e entón aí recordo no seu momento, xa digo, hai moitos anos, que se estableceu pues, un itinerario que fose compatible esas visitas co feito de que houvese persoas pois ali vivindo, pasando o verán ou pasando unha serie de meses o ano, non? É dicir que, bueno, isto entra dentro normal da comunicación que a administración ten cos propietarios dos bens, no sentido de, pola parte da administración, facer cumprir a legislación e por parte dos propietarios de, bueno, de alguma maneira, pues, que ese réxime de visitas sexa compatible cos usos que teñen os inmobles. Hai un aspecto que chamou moito a atención aqueles que visitaron xa a Casa Cornide e que está totalmente baleira. De feito, bueno, as asociacións memorialistas falan de espolio. Sabían vostedes que atoparían unha casa totalmente espida? A ver, non só o sabíamos, senón que xa o pusemos por escrito, que decir que se non recordo mal, cando se declara Vic, cando se fai finalmente a publicación da declaración de Vic en maio do ano 2023, precisamente un dos elementos que se comunica naquela altura é que os técnicos de patrimonio entraran na Casa Cornide para as visitas de inspección que mediaron entre a incoación e a declaración do BIC, é dicir, entre maio do 21 e maio do 23, e efectivamente, bueno, visitas de inspección, de revisión, que son normais, pues iso, para documentar o edificio, o equipamento, os elementos que forman parte del, e ali, e nesa altura, recordo perfectamente que se fixo constar que non se atopaba a Casa Cornide amoblado, é dicir, que non había absolutamente, prácticamente, ningún ben moble, non? E, polo tanto, eso sí, tampouco houbo ningún tipo de constancia de que houvese saídas de bens entre a incoación e a declaración. Por lo tanto, se as houbo con anterioridade, iso xa non é competencia da Xunta de Galicia. É dicir, que se houbo saídas de bens antes do ano 21, pois de maio do ano 21, eso xa non é a nosa competencia. En todo caso, sí que é certo que pues, tampouco houbo constancia documental en ningún momento, non se nos fixo chegar e non tiñamos constancia documental en ningún dos informes que se nos fixo chegar, tanto inicialmente por parte do Concello como despois por parte das entidades as que se lles pediu un informe preceptivo para a declaración de Vic. Non, como digo, non había constancia documental de que chegasen ata os nosos días, é dicir, ata agora, digamos, ata esa altura, pertenzas da familia Cornide. Isto dixémolo no ano 23, en maio 23. Por lo tanto, agora, a sorpresa desa situación a min resultame sorprendente, porque isto é algo sabido, perfectamente sabido por todo o mundo ao longo destes anos. Desde aí anos o Concello da Coruña traballa para tentar que este inmoble pase a patrimonio público. Cando fora de Meirás, a Xunta creara unha comisión xunto a expertos e outras institucións para conseguir esta devolución. Como dixo vostede, hai un anaco conseguiuse hai 5 anos. Non sei se estarían dispostos a facer a mesmo coa Casa Cornide chegado o caso, se o promoverían ou polo menos colaborarían con outras entidades para conseguilo. O Concello da Coruña sabe perfectamente que conta coa colaboración da
na Xunta de Galicia para entablar esa posible demanda, esa posible acción judicial de recuperación da Casa Cornide para o ámbito público. Sábeno perfectamente, desde o primeiro momento así o fixemos constar o Concello e, por lo tanto, nos estamos dispostos a analizar esa posible demanda, como fixemos no caso de Meirás. Eu creo que o caso de Meirás é o mellor exemplo dunha colaboración entre administracións naquela altura, tamén coa participación da Deputación Provincial da Coruña e tamén, por suposto, fundamental no preito de Meirás da participación da Abogacía do Estado, e aí nós, evidentemente, estivemos desde o primeiro momento colaborando, desde a asesoría xurídica da Xunta, colaborando, como digo, coas outras partes xurídicas das outras administracións, pois precisamente para iso, para que a demanda fose unha demanda que tivese peso específico. Tamén o fixemos, por certo, no caso das esculturas do Mestre Mateo, as dúas esculturas que finalmente o Concello de Santiago foi quen de recuperar. Aí tamén estivemos en diferentes ámbitos, pero sobre todo no ámbito judicial, no ámbito da parte xurídica, colaborando naquel caso co Concello de Santiago, e a Abogacía do Estado tamén estaba presente, para armar, digamos, unha demanda que tivese consistencia, que tivese todas as garantías para que non fose simplemente algo que despois caese polo seu propio peso na fase judicial, na tramitación judicial. E neste caso, como digo, o Concello sabe perfectamente que cando queira dispoñer da nosa colaboración para examinar o expediente, para examinar esa demanda judicial, nos estamos abertos a falar con eles e a analizar esa posibilidade. Pois Anxo Lorenzo, director xeral de Cultura, moitísimas grazas por atendernos, grazas por pasarse por aquí, unha aperta. Graciñas a vos, unha aperta. As asociacións memorialistas levan anos reclamando a devolución da Casa Cornide. Coincidindo coa apertura ao público, no pasado 4 de agosto, unha treintena de persoas concentráronse ás portas deste inmoble para exixir a súa devolución ao patrimonio público. Franquismo nunca máis! Franquismo nunca máis! Franquismo nunca máis! Foron convocados polo colectivo Defensa do Común, que leva anos promovendo accións para lograr que esta propiedade sexa de novo da cidade. O presidente deste colectivo, Manuel Monge, fala de espolio e exixe non só que se abra ao público, senón que sexa devolto á cidadanía. Esta é unha victoria, o feito de conseguir a apertura da Casa Cornide é un triunfo, despois de moitísimas mobilizacións. Fixemos desde Defensa Común e 46 entidades de toda a Coruña, fixemos 5 marchas e vamos a seguir. O sea, unha concentración, pero seguimos reivindicando a devolución da Casa Cornide, non que se abra, a devolución. Ao longo dos últimos anos foron numerosos os actos convocados na cidade para exixir a devolución da Casa Cornide, como a toma simbólica deste inmoble perpetrada o 26 de setembro de 2017 por un grupo de militantes do BNG. Encaramados no balcón, despregaron unha pancarta na que se podía ler que nos devolvan o roubado. Que nos devolvan o roubado! Os Franco denunciáronos por un presunto delito de coacción e 8 deles foron condenados a pagar unha multa de 180 euros cada un. Tras presentar recurso, a Audiencia Provincial da Coruña fallou o seu favor. Néstor Rego, portavoz do Bloque no Congreso. Os Franco fan trampa sempre. E, por tanto, tentan evitar o que o meu xuízo é inevitável, que tamén acabe sendo restituída a Casa de Cornide. Nos últimos anos, o colectivo Defensa do Común celebrou ata 5 marchas cívicas na cidade reclamando a devolución da Casa Cornide. A primeira tivo lugar en outubro de 2018. Máis dun cento de persoas participaron nesta marcha polas rúas da Coruña, na que un grupo de actores desfilaron pola cidade caracterizados como Francisco Franco, Carmen Polo, como o alcalde Alfonso Molina ou o empresario Pedro Barrié de la Maza. A través desta performance denunciaban a poxa mañada coa que os francos se fixeron coa casa e denuncian o espolio exercido en Galicia polo ditador. Nada, yo darle un poquito las gracias, simplemente porque nos deis la casa. Tengo que agradecerle a Alfonso Molina, el alcalde de Coruña. Y únicamente si alguien tiene el teléfono de Malde, la joyería, si me la puede llamar para que me enganche
colgarse las castañas en las perlas. Era un homenaje a Galicia que le quería hacer, ya que en esta época del, ¿cómo le llaman? El magosto. Bueno, pues para hacer un homenaje a Galicia, porque sois todos moi riquiños. No 2020, en plena pandemia, ten lugar a segunda marcha cívica. Produciuse pouco despois da devolución do Pazo de Meirás en plena tramitación da declaración da Casa Cornide como ben de interese cultural. Un dos encargados de tomar a palabra foi o escritor Manolo Rivas. O círculo virtuoso, inclusivo, de benestar e liberdade, de estima e conciencia comunitaria nesta Coruña de tradición galeguista e republicana vai afastando o círculo vicioso para reforzar a decencia común. Trátase dun imprescindível movimento de corruptura, de ruptura coa corrupción. A imaxe repetiuse en 2022 co gallo da terceira marcha do colectivo Defensa do Común. O presidente Manuel Monge aseguraba: Moitas grazas pola vosa participación nesta terceira marcha cívica pola devolución da Casa Cornide o patrimonio da Coruña. Estamos dispostos a facer a cuarta, a quinta marcha e as que sexan necesarias para que a familia do dictador, Franco, devolva ao pobo da Coruña o edificio histórico da Casa Cornide. Tras desta viría unha cuarta marcha pola devolución da Casa Cornide. Exiximos ao Concello da Coruña que presente en novembro de 2023 denuncia no xulgado para recuperar a propiedade da Casa Cornide, que inste a Xunta de Galicia, conseguida a declaración de Vic após a movilización cívica, a que obriga a familia Franco antes de que acabe este ano 2023 a cumprir o que recolle a lei. Apertura da Casa Cornide, 4 días ao mes como mínimo e 4 horas cada día. A última, apoiada por 64 organizacións da comarca da Coruña, celebrouse hai tan só uns meses, en decembro de 2024. Os convocantes denunciaban o incumprimento do réxime de visitas da Casa Cornide por parte dos Franco e a permisividade da Xunta con esta familia que se negou durante meses a abrir o inmoble ao público como corresponde a calquera ben de interese cultural. Aberta ao público a Casa Cornide, o obxectivo agora é claro. Estaremos un ano e outro os que fagan falta ata que a Casa Cornide sexa de todas e de todos os coruñeses. Colectivos memorialistas, historiadores e tamén representantes políticos confían en que tras a devolución de Meirás e máis recentemente das estatuas do Mestre Mateo ao Concello de Santiago, o obxectivo debe ser recuperar por patrimonio público a Casa Cornide da Coruña. Falan o historiador do Instituto Cornide Emilio Grandío, a exvicepresidenta da Deputación da Coruña nacionalista Goretti San Martín, o investigador Manuel Prado Vilar e Carlos Babío da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña. Hai que aproveitar a ola. Hai que aproveitar as olas porque tanto por cuestións políticas, estrictamente políticas, como por cuestións estrictamente sociais, por cuestións económicas, por cuestións de cambio de ciclo, non? Que como estamos vendo hoxe en día, as circunstancias son propicias en determinados momentos, non? A Casa Cornide, claro que debería revertir o público, non? Porque ademais é un BIC, porque ademais ten un papel, no entorno da cidade da Coruña absolutamente sinalado, non? É dicir, en frente da colegiata, situado nun espacio inmellorable, referente do poder civil durante moito tempo, bueno, debería, non? Pero, bueno, é verdade que o método Meirás sirve para o das estatuas e sirve para o da Casa Cornide, pero cada un leva un proceso distinto. A verdade que o espolio que fixeron a familia Franco nestes momentos ninguén o pon en dúbida. Eu creo que iso tamén é tan importante como a recuperación dos espazos e que hoxe xa ninguén se atreva a dicir que isto foi como dunha maneira voluntaria, a maneira de doazón, porque a xente quería a Franco, entón que iso se acabase desvendando vai servir desde logo como elemento
momento moi importante de presión popular e de vontade, espero que se traduza tamén desde o punto de vista xudicial na necesidade de dar resposta recuperando todo aquilo que foi no seu momento roubado, non? Aí tamén hai elementos, efectivamente, para reclamala e para ver como se movía o franquismo para preparar xa o posfranquismo, porque ten moito que ver o que fixeron nos 60 e pico con este blanqueamiento, apropiación e creación paralegal de documentos que para asegurarse de que a familia tiña dereitos legais para propiedades que tiñan sido solo regalos. Vamos gañando espacios con moita loita, moito compromiso, con moita resistencia, pero para nada están en todos os espacios ganados, ni moito menos. A Casa Cornide sigue dando a batalla porque o Concello da Coruña, legítimo propietario da Casa Cornide, non recupere ese ben para o patrimonio público. Para nada están as batallas gañadas. Si é certo que con moito compromiso, moita dedicación e moita traballo das asociacións de memoria e de xente comprometida vanse dando pasos, pero hai que seguir loitando, evidentemente. Xa na reta final ocupámonos dos distintos actos que se celebran en Galicia co gallo do ano Castelao. Nesta ocasión convidávosvos a pasar pola exposición Impresións de Castelao en Vigo, que podedes visitar na Pinacoteca Francisco Fernández del Riego, unha mostra con máis de 150 pezas comisariada por Miguel Anxo Seixas e José Luis Mateo. Que tal, José Luis? Moi boas. Hola, boas. Bueno, por que debemos ir á Pinacoteca? Que elementos pode ver o público que se chega ata aí? Bueno, esta exposición, Impresións de Castelao en Vigo, evidentemente unha actividade máis dentro desos 75 aniversario do pasamento de Castelao, e nós, dende Vigo, sabemos que moita da obra de Castelao está casi toda no Museo de Pontevedra. Nós quisemos facer unha pequena homenaxe á relación importante que tivo Castelao en torno á nosa cidade. Esa relación ímola establecendo a partir da súa relación co proceso editorial, é dicir, Vigo como aínda hoxe como capital da edición en galego, Vigo como lugar onde se editaron moitos dos dibuxos que conforman a obra gráfica e humorística de Castelao. Sí, porque de feito Vigo foi xunto con Compostela unha das primeiras cidades, non? Nas que viu nacer a Castelao como caricaturista, primeiro en Vida Gallega, despois no Diario Galicia e máis tarde en El Pueblo Gallego no Faro de Vigo, non? Exactamente. Vida Gallega, que se edita en Vigo, é o primeiro punto, digamos, emblemático na produción humorística ou dibuxística de Castelao. Ele colabora en 1909 nos primeiros 11 números da revista, que está presente precisamente na exposición. Entonces, o que nos quisemos refletir precisamente esa relación coa cidade a través dos medios de comunicación como éramos normais e revistas. Nos anos 1909 ata os anos 30 e tantos, onde se desenvolve outros periódicos como Galicia, El Pueblo Gallego e no Faro de Vigo, que basicamente a que dá sentido a esta exposición, porque aquí o que estamos a presentar en gran parte a colección de dibuxos de cousas de propiedade do Museo Municipal de Vigo, do Quiñones de León, que foron adquiridos entre 1977 e 1974. Parte de outras pezas procedentes de coleccións municipais do Museo Fernández del Riego, a Escola de Artes e Oficios, e algunha cousiña nova que saí para esta exposición, que é a primeira vez que se amosa, as que podemos saber un poquito máis adiante. Sí, contame, que é o que podemos ver que nunca se viu en Castelao. Bueno, hai unha peza moi curiosa que apareceu dentro do legado de Fernández del Riego, non estaba aínda inventariada despois da súa morte, apareceu un cristaliño onde aparece digamos, o primeiro escrito a man, autógrafo, feito riscado sobre un cristal dun Castelao adolescente, posiblemente feito nun cristal dun café
cremos, esa nosa as nosas pesquisas van por aí, en 1902, é dicir, un adolescente que ainda está estudiando na secundaria en Santiago e que deixa ali escrito un pequeno texto. Esa é unha peza nova e despois tamén aparece outra peza nova que non se presentou nunca tampouco, é un debuxo, unha caricatura que lle fai a un vigués, que é Hipólito Reguenga, un persoeiro interesante na cidade, que foi compañeiro de Castelao na época de estudiante en Santiago, como na época universitaria, na Tuna, nos cuadros dramáticos, e que mesmo fixeron cousas xuntos como contistas, naquel proxecto benéfico que foi a Parzuela a Virgen da Rocha para recabar precisamente cartos para levantar o monumento que hoxe conservamos en Mallorca. Que curioso. A relación de Castelao con Vigo foi moi estreita, estábamos falando da súa produción artística, pero tamén a nivel persoal e a nivel político, non? Teño entendido que mesmo en Vigo era onde se trataba dos seus problemas de vista e aí acudía a facer as súas revisións nese momento tan duro, non? Que foi cando se produciu o seu desprendemento de retina, non? E cando ten esa enfermidade, entra en contacto desde 1927 con un oftalmólogo moi importante que precisamente acababa de chegar de Francia, onde se formara, era Ramón González Sierra, que monta unha clínica para ir no ano 27 na Rúa El Dualle, e ali a tratarse constantemente da súa doença. Normalmente parece ser que se insertaba unha disolución de prata nos ollos para facer para mellorar esa enfermidade. Eso despois se manifestou mesmo en algunha obra, algún debuxo publicado no Faro de Vigo, un debuxo dedicado precisamente a Ramón González de Sierra, como aparece no de debuxo, e que fala precisamente desa relación persoal que tiveron durante moito tempo. A nivel político, tamén Castelao deixou a súa impronta na cidade con varias citas políticas destacadas, como ese gran meeting, non? Ofrecido no ano 1930, cando Alonso Ríos, Otero Pedrallo e Paz Andrade co gallo do Día de Galicia, non? Sí, realmente foron varias participacións nesos. Hai que pensar que nesa época, nos anos 30, aínda non está formado o Partido Galeguista, pero xa está a causa galeguista en marcha, e precisamente a relación de Castelao con Valentín Paz Andrade, que xa era precisamente para facer os dibuxos no Xornal de Galicia, e a relación tamén con Manuel Gómez Román. Manuel Gómez Román, o arquitecto, despois presidente da agrupación galeguista viguesa, que moitos anos atrás, nos anos 11, cando aínda era el presidente da unha sociedade importante que hubo aquí en Vigo, que foi La Oliva, trouxo a Castelao a dar a súa primeira conferencia acerca da caricatura, que anos despois foi publicada, que tamén está como un exemplo posto na exposición que temos na sala. E que falan desa bella amistade que nos anos 30 pois se consolida nesa participación política, non? Nos Santares da Barça, nos dos Santares da Barça que se organizaron nos anos 30 e 31, onde se consuran moitos dos galeguistas do momento, e que falan desa conformación do que despois sería o Partido Galeguista en 1930. A presenza de Castelao fíxose habitual na cidade tanto nas eleccións ás Cortes do 31 como na campaña prol do Estatuto. Non teño entendido que Vigo aparecía empapelada de cartéis co rostro do Lanxeiro, non? Sí. Hai que pensar que unha das cousas que queríamos alentar na exposición, que aproveito para decir tamén que todo o concepto do deseño da exposición é importante, porque eses dibuxos de cousas que están pendurados para as paredes digamos que se organizan como en torno a un proceso creativo deseñado polo
polos diseñadores da exposición, que foi o grupo de Soños de Vigo, encabezado por Carlos Álvarez, que convertiu a sala de exposicións nunhas rotativas de xornais, non? O cual eso enlaza un pouco co discurso que ten a exposición, non? Todo isto para decir que esa relación política ten que se desenvolve sobre todo a través da prensa. A importancia dos medios de comunicación e os xornais fixeron a Castelao un persoeiro importante non solamente en Vigo, sino en toda Galicia, porque era seguido, os seus dibuxos eran seguidos por multitudes de persoas que lían os xornais todos os días, tanto o Pueblo Gallego como o Faro de Vigo, e que aí estaban a ver o discurso político e social que el vai a desenvolver en todos os dibuxos de cousas. Bueno, que hai que pensar que neses 7 anos nos que Castelao estivo colaborando no Faro, publicou preto de 350 cousas da vida, non? En algunhas incluso que foran censuradas na época da ditadura de Primo de Rivera no Diario Galicia, que aproveitou para amosar no Faro, non? Claro, eso precisamente, esa popularidade, esa zona que ten, tamén a expresamos na exposición a través de como os seus dibuxos foron aproveitados polo Faro para promocionarse, por exemplo, para facer un almanaque que regalaba aos seus suscriptores, onde aparecían moitos dos dibuxos de cousas. Eso falaba a grande zona que tiña na cidade, non? Todo o mundo coñecía a maneira de expresar a súa visión política e social e de crítica que reflicten eses dibuxos de cousas, non? Na exposición aí non chegamos a eses 30 e pico dibuxos que se gardan, non expusemos a obra completa que conserva o Museo Municipal de Castrelos, pero expresamos unha grande parte desos 300 e pico dibuxos. Que é o que máis lle chama a atención o visitante que se achega a ver esta exposición, José Luis? Bueno, unha cousa importante, unha cousa da que estou contento é que moita xente se asombra é o propio diseño da exposición, non? Esa idea de organizado como se fose unha rotativa, como se entrásemos nunha rotativa dun xornal dos anos 20-30, non? Os paneis están feitos como se fosen os rolos de papel desa rotativa, non? Como se estivesen saindo os xornais. Ese é un aspecto importante. Despois, temos, a partir dos dibuxos que están peñurados, tamén moitos dos fitos, digamos, que a xente non relacionaba Castelao coa cidade, non? Hai pequenos guiños que falan desa relación. Pois, por exemplo, proxectamos un filme titulado A tragedia de Sirovio, foi rodado en Vigo no ano 1930 e foi presentado na cidade en 1931. Nese filme, que foi dirixido por José Signo, un xornalista que traballaba tamén en Vigo, aparece un dos actores que precisamente é o que lle dá nome ao título da película, que é Sirovio, era un home moi coñecido na cidade, que tamén era un cuentista, un deses homes que facía contos nos teatros e nos locais de ocio da cidade nesa época. A película está baseada en dúas cousas de Castelao. Nunha delas aparece un par de persoeiros que hai pouco tempo foron recuperados para a cidade. Son a figura dos merdeiros, esos personaxes do entroido vigués que foron recuperados por unha asociación, Asociación A Merdeira, daqui de Vigo, hai non moitos anos, e que, cando fixeron a reconstrucción desas máscaras que levaban estos merdeiros, pois, eles non coñecían esta película, non viran esta película, pois rodada en 1930, co cual estamos a ver unhas máscaras orixinais de como serían a principios de século. Agora, esas máscaras que foron reconstruídas dunha maneira inventada, podemos decir, pois agora temos a posibilidade de reconvertilas ou volveras a rediseñar
dunha maneira máis certa, non? Porque temos unha imaxe real. Dá a sensación que a medida que pasa o tempo, por moito que se estuda Castelao, sempre se acaban descubrindo cousas novas, non? Sí, e tamén nos quixemos trascender, porque a exposición non está só centrada no período de vida de Castelao, sino que tratamos de reivindicar a Vigo como unha maneira de como trascendeu a cidade no feito de recuperar a obra de Castelao. A exposición ten unha continuidade con como a cidade foi lugar de chegada desas primeiras edicións clandestinas que viñan de Argentina, de Galicia, que xa se vendía por debaixo dos mostradores das librerías, porque estaba prohibida, evidentemente, como despois, con o nacemento da editorial Galaxia, comeza a recuperarse a obra de Castelao a partir dos anos 50, progresivamente, porque non todas as obras podían editarse en un momento do franquismo ainda impuña unha determinada censura, e tamén recuperamos algunhas experiencias editoriais que se deron na cidade, como foron Edicións Castrelos ou Edicións Monterrey, dos hermanos Álvarez Blázquez, como les recuperan tamén ou intentan recuperar algunha parte desa obra artística do propio Castelao. Como entraban eses traballos de Castelao de xito clandestino durante os peores anos da ditadura? José Luis, cales eran esas canles de distribución? Evidentemente o Porto. O Porto de Vigo xoga un papel importante na vida de Castelao. Por aí por onde migra o seu pai a Argentina, por aí onde migrará o propio Castelao coa súa nai para Argentina, por aí retornan. Eso queda explicitado mesmo en un capítulo dos Dous de Sempre, ¿no? Onde se relata esa noite da personaxe que vai a partir para América, precisamente se describe esa noite que el pasa antes de coller o barco que o vai levar a América, ¿no? O Porto é o lugar por onde chegan os barcos que facían as rutas cara a América e retornaban, pois traían esas publicacións guardadas en secreto, ¿no? Eran distribuídas despois en algunhas das librerías ou chegaban algunhas das persoas que as mandaban vir. Pezas que podedes observar cos vosos propios ollos na exposición Impresións de Castelao en Vigo, que se inaugurou o pasado 6 de xuño, nos ia atacando poderemos visitala. En principio está ata o 31 de agosto, pero esperemos que se amplíe un pouco máis, porque a idea é que se amplíe e que poda acoller visitas escolares agora cando comece o curso. Creo que está tendo bastante presencia de público, co cual esperemos que se amplíen as datas algún tempo máis. Pois esperemos que así sexa. Moitas grazas, José Luis Mateo Álvarez, parabéns pola iniciativa. Unha aperta. Grazas a vos. Hasta logo. Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos e todas por acompañarnos e, por suposto, a todos os que vos prestachedes a participar neste capítulo monográfico dedicado a Casa Cornide na Coruña. No vindeiro capítulo entraremos no Pazo de Meirás. A maior parte da poboación o que quere visitar son as estancias de Emilia Pardo Bazán e, sobre todo, a súa biblioteca. Pero solamente se pode visitar o que a entrada e a capela. O que máis te interesa saber é como pasan as torres de Meirás de manos de Emilia Pardo Bazán e chegan a Francisco Franco. O lugar de memoria Pazo de Meirás é lugar de memoria tanto para ensinar como facía unha dictadura, como tamén para ensinar como se recupera a conciencia e a dignidade democrática respecto dos feitos levados adiante por unha dictadura. Nós, cando comenzamos que a divulgación social na sociedade existía, pois unha sociedade dividida, que unha parte da sociedade falaba
dun agasallo, non? E incluso se repetía ese mantra de Santa Rita, Rita, lo que sabemos se quita, e logo estábamos aquelas persoas que defendíamos claramente que eso non tiña dúbidas de que fora un expolio, non? O que nos dedicamos foi a divulgarlo e a demostrarlo documentalmente, non? Isto era o mundo ao revés, non? É dicir, son os francos que se apropian do Pazo de Meirás e aínda pois son aquelas persoas que estábamos reclamando a restitución dos incautados as que estábamos en risco de sermos condenados, acusados polo Franco, por exemplo, pois dun delito de odio, non? Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.